Acompáñame neste fin de semana en Ponte Friki. Preparo o outfit e imos correndo porque teño ali xa a charla a primeira hora. E aquí me vedes a unha do sábado ca miña charla sobre como crear un canal ou calquera outro tipo de proxecto friki na rede. Aínda me sigo pondo algo nervioso neste tipo de cousas, mas cada vez vou levando mellor. Quería agradecer a todas as persoas que pasaron por ali e especialmente o técnico de son por me axudar en todo canto me fixo falta. Moi ben como se que va a facer. Ao acabar fixen unha paradiña polo concurso de cosplay, o traballados que estaban era unha pasada. É momento pasar pola miña parte favorita sempre, os stands de artistas. Aquí vos deixo algunhas das compriñas que fixen. Neste último stand aproveitei para parar polo evento de Street Pass e a verdade é que foi chulísimo. Levaba moito tempo sen ver esa luz verde na miña consola. Mil grazas por organizar cousas tan chulas. Mirade cantos mis apañan. E despois pola tarde, o momento que máis gana lle tiña do día, o concerto de Lesky. Unha absoluta fantasía. Deixo-vos aquí dous dos anacos que máis me gustaron, que foron respectivamente The Rumbling, de Shingeki no Kyojin, e o opening de Doraemon en galego. E aquí dá comezo o segundo día. Outra vez preparamos o outfit e aproveiten este para pasar un pouco pola zona de atrás onde estaban as exposicións, os talleres e así, que non vira demasiado ben o primeiro día. E ese día tiña moita gana pola entrevista a Julio Lorenzo, a primeira voz de Goku adulto en galego. Foi moi entretida a charla. Non o grabén, mais foi un soño poder facer unha onda vital co mesmísimo Son Goku. Despois, nun Kahoot sobre el, como vedes aquí, quedé en terceiro, e gañén este cabazo feito de corcho. Unha pasada. Aquí me vedes con el. E tocou ver recoller o evento. Paseno genial e estive en case todo o tempo que durou o evento ali dentro. Mil grazas a toda a organización por facer isto.